Os gañadores do concurso de disfraces de Ribeira xa poden desfrutar dos seus premios. O Concello repartiu 2.500 euros en premios ás mellores propostas deste entroido. O Centro Cultural Lustre Rivas foi o escenario onde a Concelleira de Cultura de Ribeira, Antía Alberte, e a Concelleira de Comercio, Genoveva Betanzos, deron a coñecer os gañadores do concurso de disfraces deste 2025. Había en xogo 2.500 euros, 500 correspondentes á categoría infantil, onde se entregaron vales de compra, e 2.000 en premios económicos a adultos, e hoxe as mellores propostas recibiron o seu galardón. Moitos parabéns e moitas grazas por participar neste concurso. Sabedes que este ano as categorías eran infantil, individual, parella trío, grupal, e logo había tamén unha categoría nova para o enterro do Felipe. Moitísimas grazas por participar. Este ano houve houve máis participación que o ano pasado, e a intención é que haxa cada vez máis. Penso que é un punto, non? Que o Concello faga concursos e incluso que vayan polos bares selando, porque así anima un pouco tanto a hostalería como ao propio Departamento de Cultura e de Comercio do Concello, non? Para ter este tipo de iniciativas. Agradecemento que se estendeu ao Departamento de Comercio. Que nos axudaron aí ca xestión non toda dos nomes e dos premios e tal, que tamén leva moitísimo traballo. E que sepades que, os concelleiros non formamos parte do xurado. Vale, eu sei algún disfraz, porque o vi nas redes, algún chulísimo, pero non vin todos, non sei se ti vistes todos, pero logo que me enseñen as fotos, porque é verdade que vou entregar premios que aínda non sei de que iban disfrazados, vale? Comezouse coa entrega da categoría infantil. Cada proposta premiada contou cun bono de 100 euros en vales de compra para gastar no comercio local. Os gañadores foron Lía e Noa Gara Temato, Grupo Emanems, Santiago Lucía Gago Fandiño e Sara San Pedro Gómez e Valentina González Santos. Xa na modalidade adulta, a primeira en desvelarse foi a categoría individual. Ela, Diosa de la Muerte, Eduard Manos Tijeras e Señorita Trunchbull foron os favoritos do xurado. En parella trío, os triunfadores foron B612, Inquisición is Coming e Steampunk, mentres que en grupo gañou Machaca a Rana, seguido de Asuntos Furbios e Monstruos S.A. En a novedosa categoría Enterro do Felipe, María Teresa Pérez Pampín fíxose co premio.